Buenos días a todos y a todas. Como cada martes celebramos una nueva sesión técnica en la que vamos a dar visibilidad a las actuaciones de la Dirección General. La sesión de hoy tiene un carácter especial por ser ya la última sesión técnica de este semestre, con la que cerramos el ciclo de actuaciones antes del periodo estival. Quiero aprovechar para agradecer la participación, el interés y la implicación de todos vosotros a lo largo de todas estas sesiones. Hoy tendremos la presentación de la gestión del conocimiento en salud pública, generación, difusión e impacto de las publicaciones. Para presentar esta sesión contamos con Carmen Rodríguez Otero, jefa del Servicio de Gestión de Conocimiento e Innovación en Salud Pública. Agradecemos tu participación y compromiso y te cedo la palabra, Carmen. Gracias. Bo día. Recentemente incorporouse ao Observatorio o Catálogo de Publicacións da Dirección Xeral de Saúde Pública. Este catálogo reúne as publicacións oficiais promovidas pola Dirección Xeral e tramitadas a través da Comisión de Publicacións da Consellería de Sanidade entre os anos 1984 e 2026. Ao preparar esta sesión parecía interesante analizar este conxunto de 1437 publicacións e nun primeiro momento o obxectivo era simplemente coñecer mellor o catálogo. Pero a medida que avanzou a análise, observouse que esas publicacións contan algo máis que a súa propia historia. Vistas en conxunto, parecen que nos permiten reconstruir a evolución da propia Dirección Xeral. E isto é o que vos quero compartir agora convosco. E por que falar das publicacións? Pois mira, cada guía, informe, boletín ou campaña responde a unha necesidade concreta da saúde pública. Vista individualmente, cada publicación é un documento, pero cando se reúnen máis de 40 anos de publicacións ocorre algo diferente, e é que se converten na memoria documental da organización. Non son difunden o coñecemento, sino que tamén deixan constancia do coñecemento que a Dirección Xeral foi xerando ao longo do tempo. Por iso, a análise, que en principio podía ser de contar publicacións, non busca eso únicamente, sino que pode responder a varias preguntas. Como evolucionou a actividade editorial ao longo do tempo, que programas deixaron máis pegada, bueno, todas esas preguntas que vedes na diapositiva. En definitiva, conta unha historia. A historia, o catálogo conta unha historia cando se analiza no seu conxunto. Imos empezar xa ca análise e en este gráfico resume estes 42 anos de publicacións oficiais. Volvo a remarcar que son as que pasaron a Comisión de Publicacións e poden distinguirse tres grandes etapas. Unha inicial de construción do sistema, unha segunda de consolidación e diversificación e unha terceira marcada polos cambios introducidos durante a pandemia. O máximo de publicacións, o número máximo de publicacións produciuse en 2008 e este pico coincide coa extensión da lei antitabaco, coa incorporación da vacina do virus do papiloma humano e coa publicación da colección de anticoncepción. É dicir, os picos non son só cifras, sino que reflexan momentos de especial actividade e apostan en marcha de políticas e actuacións concretas. Despois de análise dese gráfico, hai un momento no que esta lectura deixa de funcionar e é este gráfico que vos presento que se corresponde cos anos da pandemia. Durante a pandemia pareceu que ou disminueu o número de publicacións, parece que diminueu, pero en realidade eu penso que ocorreu xustamente o contrario. Nunca se xerou tanto coñecemento, nin foi necesario difundilo con tanta rapidez. O que cambiou foi a forma de difundilo. E boa parte dos protocolos, recomendacións e documentos técnicos pasaron a publicarse directamente nunha páxina web específica, con actualización continua. Ese coñecemento, como vos decía antes, non forma parte deste catálogo. Esta análisis representa unha parte moi importante da actividade da Dirección Xeral, pero non é toda. E unha vez entendida esta limitación, volvamos outra vez ao análisis do conxunto das publicacións. En esta análise foi posible clasificar ao 97,7% das publicacións en algunha área temática, que son as que se presentan en ese gráfico.
con a vigilancia epidemiolóxica representa aproximadamente 1/3 de toda a produción e debido sobre todo á continuidade de dúas publicacións periódicas, do Venres Epidemiolóxico e do Boletín Epidemiolóxico de Galicia. E ao seu redor aparecen outras áreas como a vacinación, as enfermedades transmisibles, as condutas aditivas, seguridade alimentaria ou a promoción da saúde. Penso que as publicacións permiten ver con claridade as prioridades da Dirección Xeral. Ao analizar estas áreas por décadas, tamén se observa como cambian estas prioridades e as publicacións do VIH-Sida marca boa parte da actividade dos anos 90. As publicacións sobre tabaco medran durante a implantación da lei antitabaco, como xa vos comentaba antes. A vacinación mantén un crecemento continuado e nos últimos anos gañan protagonismo os estilos de vida saudables. Así que casi diría que as publicacións convértense nun indicador indirecto da evolución da propia saúde pública. Durante a análise apareceu un resultado que inicialmente non se buscaba. As publicacións non só permiten identificar as grandes áreas temáticas. Dentro de cada unha delas tamén permiten recoñecer os programas que sostiveron esa actividade ao longo do tempo. Por exemplo, na área de vacinación identifícase con claridade a campaña anual da gripe, o calendario vacinal ou a incorporación das vacinas fronte ao virus do papiloma humano ou ao virus respiratorio sincicial. E na área de condutas aditivas, o que comentábamos antes, a campañas Deixa o e Gaña ou toda a produción vinculada á lei antitabaco. É dicir, detrás das publicacións aparecen os programas que explican a evolución da Dirección Xeral. Esta idea ímola ver mellor con algúns exemplos. Volvemos outra vez á área do VIH-Sida, onde as publicacións documentan a evolución desde a resposta inicial á epidemia ata a integración das infeccións da transmisión sexual nas políticas actuais. Volvemos outra vez xa non vou a comentar de novo que a área de tabaco reflexen a política pública da lei antitabaco, ou na área de cribado de cancro de mama as publicacións evidencian a continuidade dun programa consolidado desde hai máis de 30 anos. Na vigilancia epidemiolóxica volvemos a comentar as dúas publicacións que documentan unha actividade continuada, o Venres Epidemiolóxico e o Boletín Epidemiolóxico de Galicia, que se publicou con unha continuidade de máis de 30 anos, e que ten unha indexación externa consolidada. Está recollido en base de datos como o Dialnet desde 1992 e forma parte das coleccións da Biblioteca Nacional de España e de diversas bibliotecas universitarias. Seguindo as áreas de estilo de vida saudables, vemos que aumenta de forma progresiva o número de publicacións, especialmente na última década. Na área de saúde ambiental, as publicacións reflicten unha liña de traballo estable ao longo do tempo, con documentos sobre augas de baño, augas de consumo, a prevención da lexionela e, máis recentemente, a vigilancia de vetores como as carrachas ou o mosquito tigre. E na área de seguridade alimentaria, as publicacións reflexan a evolución do control oficial dos alimentos. En conxunto, estes exemplos amosan que as publicacións constitúen unha fonte documental útil para interpretar a evolución destes programas. Pero podemos continuar e analizar un pouco máis. Esta análise tamén permite observar como cambiou a forma de comunicar. Nos anos 90 predominaban os materiais impresos. A partir de 2012, o PDF convértese nun formato predominante, reflexando a transición cara á difusión digital. E tamén nos dá información sobre a lingua. O 87% das publicacións están editadas en galego, o que representa unha contribución moi relevante á literatura técnica científica nesta lingua. Todo o exposto ata agora baséase nas publicacións oficiais recollidas no catálogo, pero sabemos que o coñecemento xerado polo persoal da Dirección Xeral vai moito máis alá. Tamén se producen artigos científicos, protocolos, informes técnicos, documentos metodolóxicos ou materiales docentes e unha parte crecente de contidos
que se publican directamente en páxinas web institucionais, sen pasar polos circuitos editoriais tradicionais. Boa parte desta produción, ademais, atópase dispersa. Os artigos científicos están publicados e indexados en revistas e bases de datos externas á Dirección Xeral, mentras que outros documentos permanecen distribuídos entre diferentes páxinas web e repositorios institucionais. Todos estes recursos forman parte do patrimonio documental da Dirección Xeral e son igualmente expresión da súa actividade científica e técnica. O seguinte reto do observatorio é incorporar progresivamente esa produción científica e documental para ofrecer unha visión moito máis completa do coñecemento xerado pola organización. E para rematar, gustaríame concluir con 4 ideas. A primeira é que este catálogo permitiu facer visible máis de 40 anos de memoria documental da Dirección Xeral. A segunda, que esta memoria documental constitúe unha valiosa fonte para interpretar a evolución das principais liñas de actuación da saúde pública en Galicia. A terceira, que este traballo non remata aquí. O seguinte reto é incorporar progresivamente a produción científica e outros recursos documentais para construir a memoria documental e científica moito máis completa da organización. E a cuarta é que o observatorio está chamado a converterse no punto de acceso a todo este coñecemento, conectando publicacións, investigación, documentos técnicos e outros recursos ao servizo dos profesionais e da sociedade. Porque, ao final, o impacto do coñecemento comeza cando o facemos visible. Moitas grazas. Muchísimas gracias, Carmen, por tu presentación y la información compartida con todos nosotros durante esta sesión. Gracias a todos y a todas por vuestra participación, interés y acompañamiento a lo largo de esta sesión y de todo el ciclo que hoy cerramos. Con esta sesión alcanzamos un total de 22 sesiones técnicas realizadas durante este semestre, un recorrido que nos ha permitido conocer de primera mano actuaciones, proyectos e iniciativas impulsadas desde la Dirección Xeral. Con ello damos por finalizado este ciclo, nos despedimos hasta la primera quincena de septiembre, en el momento que vamos a retomar de nuevo la programación. En los próximos días presentaremos la nueva programación para el segundo semestre, que dará comienzo la segunda quincena de septiembre y que estará disponible en la página web de la escuela. Gracias nuevamente por vuestra implicación y os deseamos un muy buen verano. Nos vemos en septiembre. Muchas gracias.